1777. É o inverno máis cruel para as tropas rebeldes das 13 colonias. Sen comida, sen zapatos, sen armas. En Valley Forge non hai gloria, só barro, xeada e esperanza nos osos. Unha cuarta parte dos soldados morre sen disparar unha soa bala. Véncenos a fame, o frío, a varíola e ese inimigo silencioso que todos temen, a espera. Washington escribe: estou seguro de que as tropas non poderán cumprir co seu deber. Non era un parte de guerra, era un berro. Pero a 2000 kilómetros ao sur, na Habana, a mensaxe chega e enténdese con toda a súa gravidade. En só 48 horas, o comisionado do rei Carlos III reúne $1 millón de A8. Nin promesas, nin discursos. Prata. O 17 de agosto parte a fragata Aigret, cargada ata os topes de pesos hispanos, a moeda do Imperio Español, apoiando a revolución dos seus aliados. Con esa axuda, Washington e os seus homes resisten, e a historia deu un xiro que ninguén esperaba. Non foi o final da guerra, pero sí o momento en que a revolución deixou de ser un soño e comezou a forxarse unha nova nación, os Estados Unidos de América. Hoxe podes soster nas túas mans unha réplica exacta do Real de A8 de 1776. A moeda da independencia. Acuñada en prata de lei, numerada, acompañada de estoxo, soporte, certificado e algo máis. Unha historia que aínda resoa. Non é só unha moeda. É un anaco de historia que podes tocar, compartir ou regalar. Visita elrealdeaocho.com e reserva a túa antes de que se esgoten.